Seguimos con teatro para medrar, neste caso cunha proposta da compañía Animarte. Miguel Estrada e Xina Sanlés se falan desde un ensaio de Laia, aprendiz de maga, unha obra sobre o importante que é crer para ver. Xiana Sanlés e Miguel Estrada, fundadores da compañía Animarte, representan a obra de teatro infantil Laia, aprendiz de maga. Laia é unha nena de 7 anos que ten unha relación moi bonita co seu avó, que foi mago na súa época e ela te quere ser como el. Entón é un momento de aprendizaxe entre os dous, de ensaios, ata que un día o pai discute co avó e deciden separalos. Levan o avó a un geriátrico e Laia queda na casa. Laia quere tanto o seu avó que fai o que sexa para conseguir que volva. E ademais fala tamén da felicidade, da importancia de querer ser feliz ou de querer conseguir algo que é a única maneira de conseguirlo. O sea, querendo, non hai que ser pesimista, sempre hai que ser optimista e luchar porque podes conseguir todo o que queiras. É o que intentamos transmitir. Que é unha obra onde non van a estar sentados. Van a estar sentados, pero van a estar bailando, van disfrutar, van subir, van ver maxia. O que intentamos é facer un teatro pois cunha temática que sempre... Nós, por exemplo, tratamos temas que a priori para ser para o público infantil sempre son un pouco arriscados, porque nas nosas obras falamos da violencia, criticamos a violencia, falamos dos seriáticos, como neste caso en Laia, aprendiz de maga, falamos da hiperactividade infantil a través da historia de Martín. É dicir, sempre pretendemos que a través de determinados temas educar e dar unha imaxen de que os nenos non é un público tonto, senón todo o contrario, é un público moi inteligente e que sempre tens que facer unhas propostas arriscadas. Para tratar os temas arredor dos que xiran as súas obras, utilizan o que consideran armas infalibles. O humor, porque é fundamental, o humor que os nenos se rían moito, a participación dos nenos, os nenos encanta de participar, e a música. Nós somos moi cantarines, moi musicais, e todo iso é unha mestura moi importante que fai que os nenos, pois, por un lado, se deixen envolver. Marchamos cun novo grupo vigueso.